Bon día a todos e a todas. Gracias por asistir a este acto de presentación da Bolsa Nacho Mirás e tamén ás persoas que nos siguen a través de streaming, da transmisión por YouTube, porque, bueno, xa unha situación habitual nestes tempos de pandemia, en onde a presencialidade queda moi limitada, como estamos vendo, pero, evidentemente, as novas tecnoloxías nos permiten facer esta retransmisión. En primeiro lugar, quería saludar a Belén Regueira, que é a vicedecana do Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, que realmente é o padriño desta iniciativa, e a Ramón Mariño, que é o delegado de zona de Abanca, que é a entidade patrocinadora desta bolsa. Evidentemente, para a Facultade de Ciencias da Comunicación é unha satisfacción moi grande contar con esta bolsa que leva xa con estas 6 edicións, o cal non está nada mal, xa que realmente estamos ante un proxecto consolidado e que, ademais, cubre un papel moi importante para apoiar non solamente a formación, senón a proyección profesional dos alumnos que rematan neste centro e que en tempos tan difíciles, pois a verdade é que unha ventana aberta que nos permite pois ventilar un pouco este escenario tan complexo no que estamos vivindo. Evidentemente, falar de Nacho Mirás é falar dunha referencia profesional que hasta fai pouco, eu creo que con decir o seu nome, pois chegaba, posto que era unha persona próxima, era un profesor do centro e era ao mesmo tempo un profesional de absoluta referencia nesta profesión. Lamentablemente, o tempo vai pasando e xa os alumnos aos que lle presentamos o proxecto xa non tuveron a oportunidade de coñecer personalmente a Nacho Mirás, pero aí queda toda o seu traballo periodístico, todas esas aportacións que dende un xornal como La Voz de Galicia e dende unha emisora de radio, como foi a Radio Galega, xustamente con Belén Regueira nese magnífico programa que se chamaba Extra Radio, e evidentemente tamén a través da Radio Voz, pois tuvo unha actividade profesional que eu penso que rexuveneceu dunha forma absolutamente clara o escenario periodístico do momento. E, lamentablemente, tuvemos a pérdida lamentable desta persona que hoxe sigue e creemos que vai a permanecer viva durante moito tempo na nosa cabeza, non? Para recordar tamén esa vinculación que tiña co centro, ca profesión, pois está aquí hoxe precisamente a súa familia, Ainhoa Pestegui, que ademais de ser unha profesional de reconocido prestixio, pois era a súa compañeira, e os fillos, Miquel e Anne, que están hoxe acompañándonos. Tuveron a sorte de que non hai clase nos centros de ensino primario e secundario e por primeira vez poden asistir a un acto tan entrañable como isto, en donde non solamente se recorda a figura do seu pai, sino que se fai realmente un canto ao futuro desta profesión que, por moi malas noticias que acontezan, sigue tendo un futuro asegurado. E nada máis, quería darlle a palabra xa directamente a Ramón Mariño e a continuación Belén Regueira, que nos vai a sentar as bases polas que seguía esta convocatoria, que son moi semellantes ás anteriores, e posteriormente pois conoceremos o proxecto ganador da pasada edición e que neste caso pois vai a ser presentado polos seus autores. Ramón. Bos días, gracias. Simplemente, agradecer a colaboración, a organización e a todos os colaboradores deste evento, deste premio, poder un ano máis estar aquí, seguir colaborando, nun ano tan difícil como este, no que estamos vivindo, pois, se cabe, pois é máis importante todavía, pois,
pois fomentar este tipo de iniciativas, todo que teña que ver a comunicación e a información á sociedade, creemos que desde a banca que é importantísimo. Estamos encantados de poder seguir colaborando e de que busquemos entre todos pois a normalidade que tanto ansiamos e que, bueno, que volvamos a estar aquí todos xa pois nun escenario, pois digamos que máis normalizado. Pero, bueno, en todo caso, é unha noticia importantísima que estemos celebrando este premio hoxe aquí. Moitas gracias. Moi ben, pois pasamos de palabra ao Colexio de Xornalistas, Colexio Profesional de Xornalistas de Galicia, neste caso representado pola súa vicedecana, Belén Rigueira, e que é realmente o que fai posible que esta iniciativa vaya adiante. Cando queiras. Casi temos que agradecerlo a Nacho, ¿no? Porque foi grazas a él que ao final confluíron todas estas maneiras, todas estas persoas que o que querían era darvos a benvida á profesión dunha maneira algo máis acolledora, algo máis amable e algo mellor pagada do que ás veces ocorre. A verdade é que vos teño que confesar, para empezar, que onte á tarde, mirando Twitter, pensei, pois vai quedar bo día mañá para presentar a bolsa Nacho Miras na Facultade de Xornalismo. E sí, creo que ni sequera quero esquivar, non? Esa conxuntura que nos sitúa hoxe aquí, que fai que pareza que o grande escándalo da nosa profesión en Galicia é a quen escolle de madriño a profesión de xornalismo, pero que en todo caso si nos dá unha excusa boa para xuntarnos e falar do noso, que eu creo que ás veces é o que nos falta e é o que necesitamos. Que vos teño que decir que eu pertenzo a unha promoción, eu ni sequera fun o meu auto de graduación, ni sequera votei pola persoa que se escolleu, e non pensedes que, non sei se aquí, supoño que estaré de xente de cuarto e xente de outros cursos, probablemente, non? Pero tampouco pensedes que foi aquí agora que se inventou o de escoller a alguén que pode resultar máis ou menos cuestionable, que pode xerar máis ou menos escándalo, nin será a primeira promoción de xornalismo na que ocorreu eso, nin a primeira facultade na que ocorreu eso, pero non había redes sociais e non se viralizaban as cousas así en cuestión de minutos, non? Pero é verdade tamén que co que lía onte, eu o que tiña ganas de saber máis, ganas de aplicar o método xornalístico para saber que ocorre, para investigar na realidade, para contala, antes de lanzarme a nada, non? Quería ir máis alá do titular, saber máis pormenores, ter máis contexto e saber que significa. Porque sí que é verdade que todo significa algo. E o que vin tamén é que había moi claramente un enfrontamento interxeracional aberto, non? Entre a vosa xeración, a xeración Z e os que somos máis vellos e máis vellas, non? A xeración X, boomers, etcétera, etcétera. E de que ocorre para que non nos atopemos, porque probablemente cada unha das decisións que tomamos e como nos colocamos todos di moito sobre todo, sobre uns e nós. Eu vou vos dicir a verdade, eu son das que si se inquietou cando soubo da escolla, pero necesitaba saber máis, porque creo que non só me inquietaba polo que poida decir de vos, senón polo que pode decir de nós, non? Creo que ao final todo isto está falando tamén do xornalismo que vos deixamos, do sistema mediático que vos deixamos, das confusións que vos deixamos, e que evidentemente despois tamén cada persoa e cada xeración decide reaccionar dunha maneira ou doutra ante o mundo. E é verdade tamén que todo isto non deixan de ser xeralizacións de trazo moi grosso que non falan nin de cada un e cada unha de vós, nin de cada un e cada unha de nós, non? E tamén pensaba interminablemente durante a tarde, e que diría Nacho Miras de todo isto? E faltábame tanto poder lelo, poder escoitalo, é dicir, Nacho que foi profesor desta facultade, que foi profesor de periodistas na redacción tamén, que é ao final onde hai que aprender a selo, e que foi alguén moi apreciado polos lectores e ointes, moi apreciado pola profesión e moi apreciado pola xente nova que tivo a oportunidade de aprender con él. Que diría de todo isto? E claro, eu non podo falar con él. Claro que estes días estiven buscando cousas para traervos, para presentarvos a Nacho por se ainda non o lestes, para convidarvos a que busquedes por él, a que o leades. El tiña de nome de Guerra Rabudo. E iso significa moito para presentar a unha persoa, para presentar a un xornalista.
e ata se cadra é a palabra máis, a expresión máis curta que podemos explicar un modelo de xornalismo, non? O que pode significar facer xornalismo. Que ocorre? Que despois cada xeración e cada persoa e cada quen no seu contexto ten que decidir que significa exactamente ser rabudo e poñerse rabudo na súa situación. E atopar moitas cousas diferentes para traervos crónicas del, entrevistas se facían na cara B. El foi tamén xornalista de sucesos, que é un xénero que moitas veces tamén se mirou con superioridade e con prevención, e no que demostrou que, como todo, hai que saber facelo ben, que todo o que se considera máis elevado e o que non se considera así pode facerse ben, mal e regular, e el todo soubo facelo ben. Pero, ao final, así, a vista dos acontecementos, acabei caendo no seu blog e eu andaba buscando referencias aos seus estudantes, a maneira na que el encaraba a ensinanza, e non atopei algo exactamente, pero sí atopei algún texto dos seus últimos meses de vida, cando el, despois de publicar un libro no que estaba contando, el morreu de cancro, compartiu con todo o mundo a través do periódico, a través do blog, a través de innumerables conferencias, a través dun libro, o que significaba ver a vida desde esa posición. E deunos algo que moi pouca xente nos dera, porque podía contalo como moi pouca xente podía contar, non? E conseguiu cousas, conseguiu que os médicos seguramente escuitasen os pacientes de outra maneira, conseguiu que vísemos a nosa sanidade pública de outra maneira, e conseguiu que soubésemos como vive alguén que atravesa por ese tránsito vital. E non deixou de falar en todos os lugares nos que o chamaron desde esa perspectiva, nun post do seu blog que se titulaba Sobrevivir non é suficiente, no que falaba dunha conferencia que fora dar nun congreso de oncoloxía para estudantes en Pamplona, dicía: en esta nueva vida de pensionista y telepredicador de la oncología me ayuda a acercarme a la gente más joven, a la ilusión que transmiten, incluso a pesar de los agoreros que desde las tarimas académicas, como eu agora, les pintan de negro el futuro. ¿Cuánta motivación hace falta en la docencia universitaria? Concluyo este breve telegrama, decía, esta prueba de vida con otra de esas canciones que se me ajustan como un guante. É sinto, pero unha canción de boomers, porque é onde vamos nós, unha canción de Rosendo Mercado, que viña dicindo, non sei se estoy en lo cierto es que estoy aquí, por menos otros se han muerto, maneras de vivir. E concluía dicindo, non sé vosotros, pero yo non me conformo con sobrevivir. Sobrevivir non é suficiente e o xornalismo que vos deixamos seguro que non é suficiente, pero imos ter que atopar maneiras entre todos de resolver todo o que non está ben feito. Antes de ir a nosa maneira de intentar que nos veñades a axudar a resolver o que non está ben feito, trouxen outro texto tamén do seu blog, porque non sabía que iban a estar Anne e Miquel aquí hoxe, pero que ben, pero no que falaba de cousas que valen para un xornalista e para calquera. Pero para un xornalista tamén, porque ás veces esquecemos que en primeiro lugar somos traballadores e traballadoras, como calquera, e hai que ter na vida ben colocadas as prioridades, que así se chama este texto. E dicía: de toda la jornada de hoy, lo único que ha valido la pena ha sido llegar a casa y que mis hijos se me hayan echado encima como si Justin Bieber hubiese entrado confundido en el Instituto de Pontepedriña. Ellos son mis fans pequeñitos y yo cuando entro por la puerta soy su number one. El rey, el Mesías, Dios. Un canguro, papá, un canguro, me dijo el pequeño. Y yo me abrí la chaqueta, lo metí dentro, cerré la cremallera dejándole solo la cabeza a la vista y saltamos juntos por el pasillo. Después hice lo mismo con su hermana, que cabe peor, pero que todavía tiene acomodo en la bolsa marsupial de un padre XL. Ya en la cama les leí los cuentos, los abrevé con agua del grifo, repartí besos y los arropé. Todo el proceso no duró más de 20 minutos apurados, pero me han aportado mucho más que todas las horas que me he pasado hoy sin verlos. No he llegado a la cena ni al cepillado de dientes y eso no debería volver a ocurrir. Es más, no va a volver a ocurrir salvo cataclismo.
Los padres que se pierden por sistema las cenas de sus hijos corren serio riesgo de cenar un día con unos desconocidos que llevan su apellido y que viven de su dinero. Yo desconfío por sistema de quien, con obligaciones semejantes, se marca prioridades diferentes, lejanas, absurdas. Ni se imaginan lo enorme que es convertirse en un canguro con cremallera. Se llama felicidad y de eso se trata. Yo creo que, inda que non podía haber un texto de Nacho Miras escrito exactamente para esta ocasión, cada vez que repasamos os seus textos sí nos falan. A Ana e a Miquel Ainhoa seguro que lles falan, a min falanme, e a todos vos que non tivestes a oportunidade de coñecelo, pero que aínda podedes coñecelo a través dos seus textos, tamén vos falan. E de que falan os seus textos? Dun xornalista rabudo que traballou moitas veces nas trincheiras, dun xornalismo que non sae na televisión, que tampouco os puristas do oficio, igual que creen que escollían mellor padriños ou madriñas que a vos, aprecian tanto en algúns casos, do xornalismo local, en moitos casos, do xornalismo máis próximo, dun xornalismo que parece que ten menos relumbrón, e no que tamén agora se está facendo un excelente traballo, nalgúns casos, non? E cara o que tamén podemos mirar. Dicía que Nacho si soubo facer mellor do que parece que estamos facendo esa ponte de enlace entre os que xa estaban na profesión e quen ides chegando. Que moitas veces nos atopamos nas redaccións e estamos todos enfadados. Parécenos que por diferentes razóns, e se cadra son as mesmas razóns, algo máis ou menos cargadas de bombo. E creo que todo isto e todos os problemas que temos se solucionan precisamente compartindo todo o que vos traedes e todo o que nós temos que escoitar e temos que aprender de vos e todo o que nós tamén deberíamos poder ensinarvos mesmo ou incluso o que non fixemos ben ou o que non damos feito ben, non? Cando eu me colexei, que foi uns anos despois de licenciarme, fíxeno tamén polos incribles descontos que ten o colexio, non vou mentir, que iso tamén é importante, pero tamén porque buscaba algo que non é fácil atopar sempre, nin durante a etapa formativa, nin durante o exercicio da profesión, dependendo das persoas co que vai atopando e do itinerario laboral e profesional de cada quen, que é un horizonte. Eu veño dunha xeración no que tiñamos tamén unha grandísima ingenuidade e tamén unha idea que se parecía moi pouco seguramente á realidade con respecto a que era o periodismo e éramos tamén moi soberbios moitas veces e ás veces levábamos gabardina e queríamos ser escritores, unhas cousas que en vistas de hoxe resultan tremendamente ridículas e tenras ao mesmo tempo, non? E cada xeración pois terá simplemente as súas. Pero cando me colexei o que estaba buscando era eso, un horizonte cara ao que tender, un horizonte que nunca se consegue, pero no que cando menos hai unha voz dicindo como cremos que deberían ser as cousas. Unha voz que non fala en titulares moi grandes, porque aquí case sempre temos máis preguntas que respostas, pero unha voz que se quere facerse esas preguntas e que quere facelas colectivamente. Porque ao final o que sabía Nacho é que unha redacción é un grupo de xente que se fai preguntas xunta, que se vai para a casa amargada un día porque non deu tempo a salir a unha hora decente para estar coa familia e porque non deu tempo pois se cadra a facernos as preguntas ben, a explicar as cousas ben, a facer o mellor periódico posible. Entón facemos o periódico ou o programa que podemos, non? Pero a marchar facendo esas preguntas e querendo facelo mellor colectivamente para o día seguinte. Cando pensamos que a maior maneira de recordar a Nacho era facer unha bolsa para xornalistas noveis, no que pensábamos precisamente eran que Nacho sempre estaba mirando para xente nova, mirando e admirando e aprendendo, a vez que ensinando para xente nova, e que tiñamos que buscar máis lugares de encontro entre vos e nós, para que nos cantedes as 40 e tamén para dicirvos nós que fomos aprendendo polo camiño, porque algo iríamos aprendendo. E entón o que queremos é axudar a darvos a oportunidade a que vos decidades cal é o xornalismo que queredes facer, como é o xornalismo que queredes facer e de que maneira queredes facelo.
Como se fai? Ides ter o mellor exemplo en nada, apenas 2 minutos, prometo. Cando vos presenten os compañeiros e compañeiras de E-Deporte o que estiveron facendo nos últimos meses nunhas circunstancias especialmente difíciles e no que vos adianten e vos avancen a estrea, a primeira estrea que vai haber, que vai ser esta noite ás 9 do seu documental sobre o deportivo, e que vos dean a resposta que eles e elas deron a esta pregunta que nos estamos facendo continuamente, non? De que significa o periodismo, para que serve, para que debería servir e que podemos aportar cada quen neso. Entón, só quero recordarvos o fundamental das bases que tedes na páxina web do colexio. Esta é unha bolsa para xornalistas noveis, está pensada para persoas que vos graduedes en xornalismo ou en comunicación audiovisual este ano, e que neste caso teríades que xustificar o voso título no mes de outubro, ou para persoas que vos graduastes, que se graduaron nos 4 anos anteriores, é dicir, desde 2007 ata aquí. Vos escolleredes cal é a temática, cal é o soporte, cal é a maneira na que queredes levar adiante o voso proxecto, un proxecto ou proxectos para os que hai 6.000 euros para que o levedes adiante e que, segundo os casos, segundo as edicións, ou ben se concentran nun só proxecto ou ben se reparten entre varios. Haberá un xurado no que participarán persoas do Colexio de Xornalistas, no que participará a facultade, no que participará a banca e no que participarán tamén xornalistas en exercicio. Que van valorar? Pois, evidentemente, o primeiro, a calidade da proposta, que xa sei que é algo moi subxetivo, pero se queredes saber tamén algúns dos criterios que se van utilizar, pois a súa viabilidade, por exemplo, que poidan ser unha vía de futuro para vós, nestes tempos nos que pois entrar na profesión é complicado, que sempre o foi, pero non é desde logo imposible, moitos compañeiros e compañeras están o demostrando, a originalidade, a amplitude xeográfica do proxecto, o feito de que presentedes unha memoria con documentación o que expliquedes con todo o detalle que poidades que o que queredes facer, e todo isto ides ter que presentalo xunto coa instancia que atoparedes na página web do colexio ata o 31 de maio, e durante o mes de xuño resolverase. Tamén se valorará que sexades membros do Colexio Profesional de Xornalistas, que é unha entidade na que podedes participar como alumnos e alumnas en canto tedes a metade dos créditos da carreira superados sen pagar cota ningunha, simplemente para participardes, para terdes voz, para que a vosa opinión se escoite e podades participar tamén nos debates profesionais. E enseguida imos recibir a xente de E-Deporte, por suposto despois se queredes se tedes calquera consulta, se queredes calquera pregunta ou calquera comentario, porque desde logo os que fixamos a facultade poucas veces cando vimos do que temos ganas sobre todo de escoitarvos, pois en canto coñezamos ben o proxecto de deporte poderedes facelo. Así que imos recibir a César Fieiras, que vai representar os seus compañeiros e compañeras, non se poden subir tamén, si sube César, Alex Lamelas, Paula Bendaño e Lucía Cancela, que foron os gañadores e gañadoras da bolsa Nacho Mirás para xornalistas noveis do ano pasado e que vos van presentar o seu proxecto e deporte. Así que cando queiras, César. Ahora sí. Nada, ante todo, o primeiro, agradecerlle pois ao Colexio de Xornalistas, á Universidade de Santiago de Compostela, como non a banca, pois o que para nós foi unha moi boa oportunidade de facer o noso traballo, animarvos, xa falando como compañeiro, que pidades esta beca. Porque realmente, tedes que apostar por vos, apostar polas vosas ideas, e realmente o noso pois é unha profesión moi complicada, moi exixente, e se temos a oportunidade de facer o que nos gusta, pois son moitas horas de traballo, e se realmente é unha pasión e disfrutamos do que facemos pois no día a día, eu creo que é moito máis sinxelo, non? Nos, pois nada, eso, o primeiro é agradecer, animarvos a que solicitedes e presentar o noso proxecto que é E-Deporte, que é un novo medio de comunicación a través do que contaremos pois historias de deporte galego, a través de pezas audiovisuais, a través de vídeos, que distribuímos por 2 canles, vale? A nosa páxina web, edeporte.gal, e despois pois as nosas redes sociais, que son edeporte_gal.
en Instagram, Facebook e Twitter, tamén a nosa canle de YouTube e Deporte. E nada, sinceramente tampouco quero falar moito do noso traballo, senón que o noso traballo sexa o que vale por nós, así que vou vos poñer un par de píldoras de contido. A primeira, que é o tráiler da nosa primeira documental, que estreamos hoxe na nosa canle de YouTube, chámase Detrás dos 90 minutos, e un pouco que analizamos é o día a día da futbolista profesional, da deportista de élite, non? Porque moitas veces nos centramos pois nun resultado, nun gol, nun partido, e hai moito máis, hai moito sacrificio, como no noso oficio, non? Hai moito sacrificio, hai moito traballo no día a día e queremos un pouco pois achegarvos pois todo ese contido a través do plantel do Deportivo Abanca da Liga Iberdrola, porque estivemos pois uns días grabando, vale? Así que vou poñer o tráiler e despois vou poñer a primeira peza do noso serial ao Santiago de Compostela, ao Compos, que está a disputar agora mesmo pois a fase de ascenso a primeira ref, na súa fase de ascenso, e imos facer un seguimento da fase de ascenso basicamente pois para analizar como se vive desde dentro pois un play-off que sinte un equipo pois a hora de xogar estes partidos. E nada, vou poñer por aquí o trailer. Cambio de micro, aí está. Non se escoita. Control, temos que facer algo para que se active o volume, non? Reprodúcese ben, sí? Espera que este é o documental original, non quero tampouco facer spoilers. Está moi chulo, tedes que verlo. Por lo menos darlle unha oportunidade a esta primeira peza, despois se non vos gusta, pois non se escoita. Están os cascos postos, igual por iso. Está aquí, sí. Vale, pois imos alá a ver se agora sí. Vamos a seguir con la música que nos molaba y tal, ¿o qué? ¡Rápido! Vamos a hacerlo real. Si robamos, atacamos. É o camiño que nos trouxe ata aquí, o traballo, algo que repetimos sempre. É unha frase que máis está escrita no noso vestiario, é o que nos ten que sacar desta situación. No hay rivales, no hay mejor rival, peor rival. Si vamos con esa mentalidad, mirar que estamos muertos. No se pierde esa ilusión, esa fe, esas ganas, esa sonrisa, que yo creo que es lo más importante cuando se viene a trabajar. A esta y este balón. Vale, venga, buen calentamiento, venga, vamos. No equipo somos poucas personas, pero eu considero que as poucas que somos moi implicadas. Como el día del Valencia, que Vamos, venga. Venga, tope. As principales protagonistas, para ben ou para mal, sempre son as futbolistas, son as xogadoras. Gústame pois adicalle esa importancia ás xogadoras, porque penso que son elas, e porque son elas as que xogan e as que consiguen as cousas. Nos estamos ao final detrás para tratar de buscar os camiños axeitados para que todo vaya ben, non? Moi ben, pois este era o trailer da primeira peza que se estrea hoxe ás 9 na nosa canle de YouTube eDeporte. Tamén podedes consultar edeporte.gal, a nosa web, que agora, está un pouco pelada porque aínda non subimos os contidos que temos preparados para vos, moi chulos seguramente. E pouco máis. Vou poñer o primeiro capítulo do serial que temos do Compostela, de ese de Compostela. Primeiro capítulo do serial son 6 capítulos durante as próximas 6 semanas que coinciden cos 6 partidos que van disputar da fase de ascenso. O día antes de cada partido imos lanzar un capítulo destes, e cando remate a fase de ascenso, pois unha peza final deste estilo, no que pois falaremos pois diso, da súa fase de ascenso, un pouco pois dentro do vestiario, que é o que polo que nos queremos diferenciar, non? Achegarnos aos deportistas, agora non tempos da Covid é moito máis complicado, pero é o que queremos facer, pois achegar a historia, que a narrativa, que a historia prime por encima do formato ou da forma, pero tamén darlle moita importancia á forma, unha mestura das dúas cousas, non? Facer un contido pois moderno,
vistoso, chulo, que vos mole, pero ao mesmo tempo sempre primando o principal, que é contar unha historia, non? Entón, pois, con esa premisa, imos con ilusión, que é o primeiro capítulo deste serial a Compostela que se titula O noso camiño, facendo así, pois, referencia a un ano santo un pouco complicado. Somos un equipo que compite contra calquera, non? E se sabe adaptar a moitas situacións, xa fora en estadios, campos de alba artificial, campos grandes, campos pequenos. O equipo loita, pelexa, porque somos un grupo xove de gente con fame e con ganas de facelo ben. Esta nova fase, bueno, do que consta é de xogar un pleo de ascenso a unha categoría inédita. No fútbol español vais a chamar a primeira Real Federación Española de Fútbol, o que sería, bueno, a segunda vez de toda a vida, pero unha categoría que vai ter un apoio económico máis grande e que dende a Federación se vai intentar potenciar para facer un paso máis cercano ao profesionalismo. Con humildade, competindo todos os partidos, non querendo ser superior a ninguén, pero tampouco inferior, non? Pois tendo respeto, pero medo ningún, non? E a partir de aí, pois, podes gañar, perder ou empatar, pero todos os integrantes da plantilla vámonos ca cabeza alta. Que se sentan recoñecidos, que cando un santiagués, un picheleiro, vaya por aí adiante que diga, eu son do Compos. Fundamentalmente un concepto de loita, de esforzo, de familia, de amizade, porque ao final o deporte non deixa de ser un núcleo de unión para diferentes persoas, para facer eso, amistades de futuro e sobre todo para conseguir facer valores de persona. Moi ben, pois esta era a peza, e nada, basicamente, que nós imos, ir sacando documentais, ir sacando contido, e o que tamén queremos facer é ir desgranando un pouco as historias, non? Que cada vez que vexades un documental como este ou do Dépor, que a partir de aí, os luns que ben comezamos, imos empezar a desengranar as historias, é dicir, se vos interesa moito como a fisio do Dépor explica, por exemplo, como é o rendemento feminino, por exemplo, un tema moi importante, moi interesante, como realmente acadar o máximo rendemento feminino en etapas de menstruación, por exemplo, pois se vos interesa ese contido, imos sacar a entrevista completa. Se vos interesa como o director deportivo do Deportivo pois fai a súa xestión, a súa planificación deportiva, pois tamén imos sacar esa entrevista completa. Imos desengranar todas as historias para que coñezades cada un dos puntos que vos interese. E pouco máis que comentar. Nada, preguntábame Belén antes que era o importante para nós, que supuxo para nós esta beca, pois o que repito de antes. Supuxo unha moi boa oportunidade, anímovos, sen dúbida, a que a solicitedes, porque é iso. Isto, é un proxecto no que eu levo pensando 5 anos, moitísimo tempo, os que me coñecen saben que levo moitísimo tempo dándolle voltas. Paula Bendaño Liste, Lucía Cancela, Alejandro Gómez tamén, que hoxe non lle dá tempo a chegar, e Iván Caride, que foi o que nos fixo a banda sonora, un traballo tremendo. Agradecervos moitísimo a vosa colaboración e nada, que moitísimas grazas por escoitarme, que dadelle moito cariño, porque estes proxectos, a forma que temos de crecer é así, non? Pois con apoio, apoio, apoio. Así que nada, moitas grazas, vale? E agora quedamos ao vosso dispor, incluso César tamén, porque se cadra tamén tedes incluso consulta para ele, podemos coller outra cadeira, para calquera consulta que teñades, inda que tedes toda a información na web do Colexio de Xornalistas, ese formulario que ides ter que cubrir, as bases da bolsa e demais. Se tedes agora calquera consulta ou queredes participar con calquera tipo de comentario, pois por suposto, isto non é unha comparecencia sen preguntas, non podería ser. Se queredes pedirlles aos compañeiros un pouco que conten, non? Como foi a experiencia, cales son os consellos ou as dificultades, como poden aconsellarvos a hora de presentar o voso proxecto ou a hora de desenvolvelo. Hai unha pregunta por aí. Sí, efectivamente.
O proxecto vai ter que presentarse rematado a finais do mes de xaneiro do ano próximo, 31 de xaneiro de 2022. Será cando teña que estar. Teríades que presentar o proxecto, tedes de prazo ata o 31 de maio, e durante o mes de xuño, despois de que se reúna o xurado, pois será cando se saiba cal foi a decisión, o ditame. Tedes ideas por aí para presentar? Ou irades falar da bolsa? Sí, claro, e dicíavos, pois claro, a calidade, xa sabemos todos que vai ser, pero quen decide cal é ou con que parámetros máis facilmente medibles podemos guiarnos, non? Entón, dicíavos, cousas que se teñen en conta, que poida ser unha solución profesional para vós, que teña viabilidade, que poida ser unha vía de futuro para quen o presentades, que sexa orixinal, que sexa un proxecto con certa amplitude xeográfica, non? Que poda apelar a xente de diferentes lugares, que o proxecto se materialice en galego, que haxa traballo en equipo. Neste caso foi así, porque sempre é así, dificilmente se pode facer xornalismo de outra maneira, non? Pero todas as persoas que presentedes o proxecto tedes que ser novos titulados recentes, non? Do 2017 a este lado, e esa documentación que vos presentaríades tamén, que presentarías, César, cando ti como, a parte da túa folla de inscripción e demais, que presentaches para E-Deporte. Oi, hai unha cabeza, por favor. Nada, iso, basicamente, pois unha memoria na que eu o que vos diría é que intentei despois tentar para que sexa o máis viable posible. Que eles vexan que só fan falta os cartos para poñerse a funcionar. Eu, como creo que enfocamos nós, non? Que sexa unha idea moi elaborada na que poidades, pois, todo o que poidades aportarnos, por exemplo, creo que xa enviáramos con logotipo e a parte de identidade visual, que é moi importante porque tamén dá un pouco máis de firmeza e de solvencia ao proxecto. E nada, mandamos un cronograma, mandamos un orzamento moi detallado de que era exactamente, que micros, por exemplo, que focos, que produtos íamos a adquirir, que finalmente foi o que fixemos. Fixemos un plan de redes, fixemos un plan de distribución de contidos, fixemos, pois, paso a paso, pois, incluso un DAFO, fixemos un análisis de mercado de ver que outras plataformas, ou neste caso que outras, bueno, non hai plataformas realmente que cubran realmente o formato que facemos nós, entón tamén presentamos iso, fixemos pois un pouco todo eso, concentrarlo moi ben, non palla, é dicir, intentade pois ir ao conciso, que eu creo que o que valoran máis, e nada, ter as cousas claras, que confiedes en vos mesmos, porque ao final, se non confiedes vos, eles menos, así que se podedes, pois iso. Eu desde aquí quería facer un chamamento precisamente aos alumnos que rematades este ano, que estades en cuarto, porque sempre se xoga con algo de desventaxa por ter que presentar a memoria en maio, cando un está pois aínda agobiado polos exámenes, por os traballos finales, por a presentación tamén do traballo fin de grado. É dicir, se acumula moito traballo nesa etapa. Pero eu creo que a experiencia é que son justamente os alumnos que rematan ese ano os que están en mellores condicións para presentar un proxecto. Entre outras cousas, porque está constituído o grupo de traballo, o equipo. Unha vez que un remata a carreira e empeza xa a facer outras cousas, se diluye moito máis esta relación que se establece aquí na facultade, non? E entón, aínda que un pode pensar que, como está aberto a outras generacións, a outras persoas que acabaron anos antes, que pode estar en desventaxa. Eu vos digo que non, que realmente pensedes que é moi posible acceder dende o último curso a unha bolsa como esta, que eu creo que é unha plataforma de lanzamento na profesión moi interesante para todos e todas. E, evidentemente, tamén pensar en que hai que aportar proxectos imaginativos que rompan co que se está facendo actualmente nos medios convencionais, porque eu creo que por esa vía tamén vai o espírito do premio, non? O que é a innovación. Claro, que sexa periodismo rabudo, non? Que foi o que nos xuntou. Tedes algunha consulta máis? Algo que irades saber?
Antes non sei se lle direi as grazas a Ramón Mariño, porque, como vedes, o bo xornalismo hai que pagalo, que é algo que ás veces se esquece, non? E se non fose por esta colaboración de Abanca, nós non poderíamos financiar o vosso traballo como vos merecedes, como calquera profesional merece. E ao final o que fala dos xornalistas é, máis alá de cuestións máis folclóricas, o traballo que fan. Así que estamos desexando ver que o que queredes facer, que o que queredes contar, como queredes facelo, que o que tedes para chegar e para aportar, tendo a financiación, despois de ter tamén a formación durante estes anos. E estamos desexando recibirvos tamén no Colexio Profesional de Xornalistas. Creo que é moi necesario que a xente que vos incorporades a profesión traiades a vosa voz, a vosa perspectiva sobre o mundo e sobre o oficio, os vosos problemas e os vosos enfoques. Así que, grazas a Nacho Mirás por xuntarnos un ano máis a todos e todas aquí, e espero que espalledes a mensaxe por aí adiante, que recibamos de aquí a finais de maio unha chea de proxectos. Algúns conseguirán esta bolsa e outros, se non o conseguen, teredes xa o proxecto aí, non? Para intentar sacalo vos adiante. Así que moitísimas grazas por recibirnos tamén na facultade. Bueno, pues grazas a todos por participar, moito ánimo para presentar iniciativas e que isto continúe, non, no tempo, porque realmente Nacho Mirás vai a ser unha referencia durante moitos anos e os alumnos que van elaborando os proxectos tamén creo que están aportando cousas que merecen a pena. Nada máis e moitas gracias a todos.